O alcalde de Ribeira procedeu esta mañá ao izado da bandeira azul en Coroso, a única praia de toda a comarca na que ondeará o distintivo ante as cada vez maiores dificultades para cumprir cos requisitos que establece a DEAC, especialmente no que respecta á contratación de socorristas. Basicamente a complicación máis grande é a contratación de socorristas, non? Tamén en este caso somos o concello de toda a Bisbarra que máis socorristas pois ten, pero ainda así prácticamente estamos a mitad dos que tiñamos fai tan solo 5 ou 6 anos, non? En este caso temos 13 socorristas, incluídos os jefes de playa e 6 axudantes terrestres que fan unha labor importante, pero lóxicamente non o seu cometido non é o salvamento en este caso acuático. Por lo tanto, esa é a razón que leva a este concello a non poder cubrir máis que 3 playas no que é o seu salvamento, as dúas que consideramos máis peligrosas, Ladeira en fin de semana ou Vilar a diario, esta playa de bandeira azul. O alcalde aproveitou este acto para volver facer un chamamento ás autoridades competentes, neste caso Medio Ambiente, que impiden a realización de traballos mecanizados de limpeza nesta praia, posto que se trata dun lugar de aniñación de aves, co que a vexetación proliferou no areal, limitando moito o espazo para os usuarios. Non nos deixan utilizar en esta playa medios digamos, mecánicos en ningún dos seus trazados, e o que podemos ver é como, a parte dos lugares tradicionales onde había erva, a erva se vai acumulando por toda a playa, co cual nun momento determinado pois só vamos a ter lugares de posible anidación do chorlitejo ou da píllara, pero ao final a xente pois vai a ter que estar en colchonetas no mar. No acto procedeuse tamén o izado do distintivo de Sendeiro Azul outorgado o que discorre polas praias de Coroso e Riazor. A intención do Concello é seguir ampliando esta rede nos vindeiros anos, coa incorporación do Paseo do Touro e mesmo do Cielga e de San Roque como centros azuis.